Unha vez rematada a vendima, é momento para que os viticultores deixen de mirar cara arriba e miren cara abaixo, ao chan, xa que esta época é fundamental para corrixir problemas nos viñedos e mellorar a súa produción. Unha boa toma de contacto para coñecer o estado do chan é simplemente comprobar a súa vexetación e biodiversidade. Acabamos de facer así, pois coller unha pouca terra e descubrimos a biodiversidade, o que temos debaixo do suelo. Pois, por exemplo, nun chan vivo, nun chan sano, pois que aparezca nada máis escarbar algo, pois algunha miñoca ou algún outro insecto, pois nos dá pois unha noción da vida que hai debaixo do suelo. A microbioloxía e a vexetación son indicadores do estado do chan. Un chan san refléxase posteriormente na produción da uva. Un suelo san e biodiverso pois vai a ter distintas plantas, distintas ervas que nos van pois a axudar a levar o cultivo adiante. De xeito natural, se facemos ben as cousas, pois xa se van a facer con unha cuberta espontánea, pero tamén podemos facernos unha sementeira con algún tipo de erva, con algún tipo de cuberta, algún cultivo, chamámoslle de cobertura, que nos poida ser interesante pois para equilibrar ou para axudarlle á viña que vai arriba. Outra maneira de favorecer a produción dos viñedos é realizando unha poda nas súas raíces. Podas vai provocar que esa raíz que queda pois que medre e que se ramifique e vas a provocar que bueno, activala, por decirlo así. É importante o momento que faz, se o faz en plena vegetación, cando está evaporando moito, pois vai haber un decaemento da planta. Neste momento que non hai unha alta demanda de agua, pois vai beneficiar e sería o momento pois para facer estas labores. A importancia de facer as revisións nesta época é que o chan atópase nun momento óptimo para coñecer o seu estado, xa que non está nin húmido nin seco. Os técnicos aconsellan aos viticultores que visiten a viña con frecuencia e que observen o chan para coñecer as súas necesidades.